tratándose de un nuevo evento que posibilita este encuentro, lo primero que queríamos preguntarte desde El Despertador sería si nos pudieras dar una primera valoración de lo que teñen sido estas euromarchas que comenzaron el 1 de octubre y ahora pues, están en pleno, digamos, eixe do evento. Entón, por unha parte como representante do BNG que eres e por outra parte como a cidade europea que se manifesta nestas xornadas. Sí, pois pues estamos aquí en Bruxelas e agora mesmo acaba de celebrarse toda a manifestación e a chegada das euromarchas, incluídas as detencións que houbo. A valoración é positiva, dende o momento que haxa movilización cidadana en toda Europa contra o TTIP e os acordos transnacionais, no momento que hai movilización contra a corrupción e tamén por unha Europa moito máis social, por suposto que benvidas todas estas iniciativas, non? Unha cousa que nós non apoiemos, porque a nivel de nacións non tivo o mellor unha repercusión ou unha iniciativa, non se trasladou o mellor a iniciativa directamente para que o mellor houvese tamén un apoio galego, porque de feito non hai organizacións galegas que apoien, pero eso non quere dicir que non se respeite e que non se apoie como cidadán, incluso como organización, ainda que non sexamos convocantes. Non sempre temos que ser as organizacións políticas convocantes de todo, senón tamén deixar que os movimentos sociais que se movan e fluan, non? E todo o respeito para a xente que viu, que está traballando moito nos seus territorios. Non? Nós como galegos e como galegas temos tamén outras dinámicas, non? Tamén un pouco diferentes nas nacións en xeral, non? E tamén é iso que está pasando, hai movilizacións neste momento pois de todo tipo, como ben sabes. De feito, de iso o tema que quería tratar en segundo lugar, o tema de que vemos que o BNG non convoca para estas euromarchas, pero aínda que sí que poden ter puntos de acordo, que me comentas que como sí, nación... Sí, sen dúbida. Das cinco peticións que fan as euromarchas, dende logo todas, non? Dende logo, pero tamén é importante recalcar un pouco o tema do leite. En Bruxelas fai poucas semanas houve manifestacións que chegaron a acercar tamén a cidade de alguma maneira. Queríamos saber que postura se ten dende o partido que vostede representa, os resultados ao que se chegaron no preacordo do 10 de setembro, o que están opostos tanto os sindicatos galegos como moita parte da poboación e de gandeiros. Sí, por suposto. Pois, despois dunha dura situación na que o sector lácteo galego, que é un sector que hai que contarlle pois, a todas as persoas que nos escoiten, que é un sector moi vinculado á terra, moi vinculado ás explotacións familiares, no que mellor pois, hai toda nunha casa, pois hai unha familia que ten 40 vacas, ou 60 vacas, ou 100 vacas, nas explotacións máis grandes, e que vive toda esa familia diso, e tamén crean traballo ali no entorno, é dicir, fixa poboación, hai un aspecto demográfico tamén importante, hai un aspecto cultural, pois esas explotacións agrarias foron moi deixadas, non? Cando se entra na daquela comunidade económica europea, porque non se valora a situación específica que tiña Galiza como nación leiteira. Porque eu creo que o que a xente saiba, seguro que sabe, pero a veces non aprecia ou a veces non se ve que o leite non sale dos supermercados. Non, o leite non aparece aí nos estantes nos andeis dos supermercados, das cadeas ou das tendas, non, o leite xa era a vaca. A vaca é un símbolo, non, no noso país. Galiza como nación leiteira é un símbolo moito máis incluso que, non sei, pode ser equivalente ao aceite en Andalucía ou as laranxas de Valencia, para non ser a vaca. A vaca crea emprego, a vaca dá de comer, a vaca fixa poboación, e a vaca, ademais, foi o sustento alimentar de moitas familias na guerra e nas crises, non? Entón, non hai nunca que esquecer a vaca, non? Pero, ao mesmo tempo, os gandeiros e as gandeiras pasaron unha situación moi difícil estes anos todos. Non se tivo en conta a producción galega, non se tivo en conta a situación territorial, os pastos, plantouse moito eucalipto tamén, como sabemos, e entón esta situación xa veu agravada coas cuotas. As cuotas, que en principio, pois, tiñan un reparto moi inequitativo, as cuotas trataron de igualar esa liberalización, trataron de controlar a producción para que houvese un reparto por estados, pero resulta que Galiza xa partía dunhas condicións moi desiguais, co cal o reparto futuro sempre era a baixa, non? Quizás en determinados momentos porque a declaración da cuota por medo non foi a que correspondía. Entón, partimos desa situación de desigualdade, pero tamén ao mesmo tempo partimos dunha situación na que nestes últimos anos o prezo do custe dun litro de leite
empezou a pagarse por debaixo do custo de producción. O custo dun litro de leite, para que saiba a ciudadanía, é alrededor de 0,34 céntimos de euro. O custo dun litro estábase pagando polas cadeas de distribución e pola industria a 0,28. Señor Gandeiro, señora Gandeira, non dan para cubrir os piensos, para cubrir os establecimentos, para cubrir o seu traballo. Non dan polo que están pagando. E é por iso que os gandeiros rebélanse, e os sindicatos nacionalistas rebélanse, e din, non se acepta este prezo. Non é normal que nos metan leite de Francia e que ao mesmo tempo o leite que se produce en Galiza, que abastece toda España e que abastece a tamén parte do noso país, ao final deixa, provoca unha situación na que temos que importar leite nun país leiteiro. É a contradición do capitalismo e a contradición dos sistemas de trasvase, de destrución dos tecidos productivos, non, esenciais ou básicos. Non só iso, que non se está pagando o prezo xusto, sino que se crea un sistema de distribución, de canles de distribución que son opacas, que non son transparentes, que están de algún xeito facendo que non haxa unha intermediación do gandeiro, sino que se salta toda esa relación gandeiro gandeiro produtor distribuidor. Entón, son elas as que dominan, e logo temos uns poderes públicos que son incapaces de crear un sector lácteo galego, un grupo lácteo galego, creo que quería crear o BNG, que traballou por iso nos 5 anos do goberno bipartito, do goberno progresista. Non queren apoiar, o Partido Popular e o goberno, tanto galego como español, estiveron facendo a vista gorda, sabendo que os productores estaban afogados, sabendo que modernizaron as explotacións moitísimo para poñerse á altura do que lle exixía a Europa, e por enriba cobrando moito menos, non? E o leite ten un prezo, o leite é ouro líquido, o leite alimenta, o leite ten proteínas, o leite é esencial para as crianzas, e, polo tanto, ten que ter un prezo. Entón, por eso se dan esas movilizacións, esas tractoradas tan inmensas, que invadiron as rúas de Compostela, as rúas de Lugo, as rúas de moitas cidades, danse esas tractoradas, pero logo o goberno negocia na última hora por detrás, e o acordo que fan é un acordo inxusto, e é por iso que nos rexeitamos o acordo. Consideramos que hai que ir a un prezo mínimo fixado que regule a producción, e consideramos ademais que teñen que ter outras medidas de apoio, e hai fondos europeos para iso. O que pasa que Rajoy e Feijóo prefiren respeitar a outros sectores, ou respeitar ou darlle un pouco de man verde a distribución, incluída a francesa, que non respeitar os propios productores, que non se lucran, viven simplemente, e algúns malviven. Non obstante, ten razón en todo o que nos di, pero hai algo que nos resulta moi difícil de comprender, o feito de que en Galiza se poida pagar menos do custo de producción o litro de leite, sí. Sin embargo, nunha rexión moi cercana, como pode ser o País Vasco ou Cantabria, está na mesma situación, pero Canarias está moito mellor pagado. Nunha entrevista que fixemos a Javier Iglesias, o representante da Plataforma do Sector Lácteo, comentaba nosa posibilidade de que tanto a FENIL como as industrias lácteas e as distribuidoras estiveran intentando botar para atrás o paquete lácteo, que nun momento supuxo como unha vía de esperanza para os gandeiros galegos. Unha das preguntas que eu quero facer a continuación é por que se centraliza todo isto solamente en Galicia, que medidas se poden barallar para solventar este problema, vendo que, ademais, cando se propoñen medidas como a que acaba de comentar, de fixar un precio mínimo, a ministra de Agricultura bota todo para atrás dicindo que iso vai en contra da normativa comunitaria, cando en Francia si algo que se ten aplicado é algo que está en funcionamento na actualidade. Entón, por unha parte, o tema de por que se marxina de alguma maneira Galiza e o sector gandeiro galego, e por outra parte, que normativa comunitaria se incumple, porque nun país veciño é miembro da Unión, si é posible en Galiza, en España. Claro, partimos dunha situación. 2014, cuotas lácteas, despois dun sistema de regularización da producción, remátanse. En abril deste ano, foron rematadas, este ano 2015, dixen mal. Rematadas as cuotas, ábrese o mercado a liberalización, a libre competencia. Entón,
considerábamos que si estábamos nunha situación de prezos máis ou menos iguais, podíamos competir dende a agricultura galera, dende a producción láctea. Pois non. Resulta que como estábamos nunha situación peor, competimos en peores condicións e ademais competindo coa xente que ven gandeiros, empresas de distribución que veñen traer leite de fora. E o goberno fixou a vista gorda deso. E o goberno sabe de sobra que os produtores franceses están recibindo axudas e que o goberno francés fixou un precio mínimo e que Bruselas non vai a decir nada, porque ademais eles establecen como medidas aos pequenos agricultores. Eso sabe. E sabe tamén que son medidas de estimulación da producción nun momento no que hai un custe, no que se está pagando un custe por debaixo. Eso sabe, non? Por lo tanto, a ministra o que está favorecendo a gran distribución, e ten claro que favorece a industria e a gran distribución, favorece as grandes compañías de supermercados e fai a vista gorda. E simplemente agora, pola presión das troteradas, vos obrigada a decir algo. E non, tamén pola presión hai que decirlo do BNG no Congreso, que foi fundamental agora que se está discutindo pues, o tema dunha candidatura unitaria galega para as Cortes e tal, que fundamental foi o traballo do BNG estes anos falando do leite ali, non? Entre outros moitos temas, pero falando do leite, falando do agro, defendendo de que somos unha nación leiteira, agraria, aparte de ser unha nación de moitas outras cousas, e hai que decilo, e o que vostede decía moi claramente agora, temos unha situación de pago, de prezos, noutros territorios, noutras nacións, noutras comunidades autónomas moi distinta e que non son productoras. Entón, que está acontecendo? Está acontecendo que en Galiza se está negociando as costas dos gandeiros co aval e coa calada, coa resposta por calada dos gobernos e, ademais, estivose incluso dividindo o sector agrario, dividindo os labregos, dividindo os gandeiros para que aceitaran que o goberno iba a dar ao final unhas axudas. Dividiron, viuse en Lugo como acabaron divididos, non? E como houve pois, esa intermediación subliminal que fan que fai sempre o Partido Popular para dividir cando hai unión, non? Eso fano moi ben e moi criticable pola nosa parte tamén. Entón, eu creo que por aí vai un pouco iso, desunión do sector ao principio, agora que houve unión, trataron de dividilo. En segundo lugar, a fixación de prezos escandalosa e que haxa discriminación nun país leiteiro co seu leite e coa súa producción, cando noutros lugares ao lado, como a propia Asturias, estáse pagando prezos xustos. E iso significa que precisamente hai un abuso, non? E logo esa situación de comparativa con países da Unión Europea que sabemos que están facendo un apoio á producción porque é un sector hiperestratégico. O problema do Estado español e o problema galego é que non consideran que o sector lácteo sexa estratégico. Mira Gales, mira Irlanda, Portugal un pouco menos, está un pouco humanos, por desgraza, ou mira toda a situación de Holanda, non? En Holanda hai até a Universidade do Leite. O día que Galiza teña a Universidade do Leite, ten algunha facultade que fai moi ben, pero a Universidade do Leite, carai, eso sería un gran logro, non? Certo que sendo Galiza unha das nacións que máis produce de toda España, debería ter o seu recoñecemento como tal. Pero, bueno, finalmente, xa para terminar, despois da marcha branca que recorreu Bruselas en setembro, sí. Que futuro ou que expectativas pode ter o agro galego e o sector lácteo de cara aos próximos meses? Estase á espera de verse o acordo funciona ou non funciona, pero non ten garantías legais, entón, que podemos esperar? Claro, o que ten que haber é unha aposta decidida por parte do goberno en regular e unha aposta decidida por parte do sector, pero implicando todas as partes e implicando que Galiza ten que decidir e que ten que ter competencias propias para decidir en materia do leite. Por moito que sexa unha competencia estatal e neste caso tamén comunitaria, temos que ter competencias propias para decidir e a soberanía leiteira que corresponde a respeitarte, non? Pero, sobre todo, creo que vai tamén influir moito se hai cambios de goberno, moitísimo. Se hai cambios de goberno a nivel estatal, para que tamén se mova esa posición férrea do Partido Popular, e tamén influir que haxa un cambio de goberno en Galiza en 2016 que teña en conta que a agricultura, que o sector gandeiro, que os labregos, as labregas, que os gandeiros, as gandeiras, que vivir do campo, que vivir do agro, ten que ser unha honra para un país. Non poden agachalo, non poden continuar a facer pensar que esta xente está pedindo que non é seu. Grazas aos productores, grazas aos gandeiros, grazas a xente que aínda mantén o territorio, pois temos un país que non está quedando desértico. Agora hai moita xente que pola crise está voltando ao campo, voltando á agora, voltando das cidades. Hai moitos que están descubrindo esas vacas das que falaba, que parecía que o leite viña só nos supermercados. Hai moitos nenos que chegan e dín, pero é unha vaca.
qué bonito, non? Que se descubra outra vez ese mundo do rural e que se lle dé unha importancia. Hoxe é o Día da Muller Rural, e hai que lembrarle tamén o Día da Muller Rural, e eu creo que a muller ten un papel fundamental, non? Tamén en todo o que está acontecendo. Hai moitas mulleres gandeiras, sempre se fala os gandeiros, non as gandeiras, hai que reivindicalas tamén. Por iso tamén é moi de agradecer unha entrevista como esta, non? Que dé voz ao rural galego, porque casi ningún medio, digamos, español nos dá voz como nación leiteira, e iso é moi de agradecer. Moitísimas gracias, Ana. Unha última cousa que te queríamos pedir, se tiveras a posibilidade de poñerle o despertador a alguén ás 4 da mañá, vencedo un destes que sona rotundamente, a quen lle podías? Pois sen dúbida, pero sen dúbida, non tería nin que pensalo, a Feijó e a Rajoy. É que se amolen, é que se vayan, sobre todo.